Sí. O meu marido doulle un infarto fai 1 ano e medio. En que dá dolor a un brazo e ao peito, non? Dificultad para respirar, puede confundirse con un ataque de ansiedad también. A min dábanme unhas calores así, levantábame e caía. Dúrmese unha parte do corpo. Un dolor en el pecho opresivo o en el brazo o en el cuello. Pinchazos no brazo esquerdo, dor no peito. Ganas de vomitar. Depende de si es en hombres o mujeres. A partir de los 50 años, cuando ya tiene la menopausia, pues el riesgo se incrementa. Igual es diferente, pero non sei. En mujeres creo que es más difícil de identificar porque a veces no empieza por aquí, simplemente empieza como malestar estomacal, es como dolor en el brazo de que igual te cuesta moverlo. Bueno, pois saben como sobre este asunto hai bastantes dúbidas, así que vamos a tratar de despexalo, porque o dos infartos, Héctor, é que preocupanos a todos. Asusta. Sí é certo que ademais asusta, ademais prodúcense moitos infartos cada día, e realmente pois é algo que temos que tratar de previr e sobre todo identificar cando está ocorrendo para que o dano non sexa tan grande. Porque claro, cando se produce un infarto no noso corpo, que está pasando no corazón? Pois mira, temos por aquí unha maqueta do corazón para explicalo perfectamente. É que o noso corazón, como vemos, é un músculo que está funcionando permanentemente, está mellor que funcione, todo o día funcionando e bombeando, pero ves que ten toda unha serie ao redor, ten toda unha serie de vasiños, de arterias pequeniñas, que o que fan é levar oxíxeno e nutrientes a todo este músculo que necesita oxíxeno e nutrientes. Que pasa? Cando un destes vasiños se tapona, ou ben por un trombo, ou ben porque foise acumulando aí colesterol e triglicéridos, se foise acumulando, tapónase un vasiño destes, entón hai unha parte do corazón que deixa de recibir ese riego con sangue, con oxíxeno, con nutrientes. É como na casa, cando se tupe unha tubería e unha parte da casa, por exemplo, queda sin auga. Bueno, pois isto é exactamente igual, unha parte do corazón queda sin riego. Quedar sin riego morre porque deixa de recibir oxíxeno, deixa de recibir nutrientes, por eso dependendo de en que zona afecte, vai morrer unha parte ou outra do corazón e o infarto é máis grave ou menos grave. Héctor, que factores de risco hai para que se tupa esa tubería, para entendernos? Pois hai unha serie de factores de risco que o que dan é canto máis teñamos, máis papeletas temos para sufrir ese infarto. Cales son? Pois estes que temos aquí. O primeiro deles o tabaquismo. Se fumamos, se temos un tabaquismo activo, xa un boleto para ese sorteo do infarto. Se temos a tensión alta, outro boleto máis. Se temos diabetes, outro máis. Vamos acumulando participacións, en vez de lotería de Nadal, vamos acumulando participacións para isto. Tamén, por suposto, ter os niveis de colesterol e de triglicéridos altos. E, sobre todo, tamén o sedentarismo. Se non facemos actividade física, tamén temos máis participacións para ese posible sorteo do infarto. É certo que aí está incluída a obesidade, pero se esa obesidade por sí mesma non é un factor de risco se non vai aparellada con outra serie de factores de risco. Así que casi eu cambiaría esa obesidade por ter os triglicéridos altos, que casi é máis preocupante. Héctor, unha dúda e dúbida recurrente. Que diferencias hai entre os síntomas do infarto nos homes e nas mulleres? Porque o dos homes, o do brazo, estas cousiñas, hai moita literatura ao respecto. Pero nos que? As mulleres? Ese é o problema fundamental, que sempre que se falaba do infarto, deses síntomas de infarto, falase do clásico de opresión no peito, que vai cara ao brazo esquerdo, que se queda dormido o brazo, que doe, que unha presión que non pasa, sudoración, pero claro, ese os síntomas do infarto típicamente masculino, típicamente en homes, e precisamente nas mulleres ás veces, moitas veces, os síntomas son diferentes. Eso a que leva? A que as mulleres teñan un diagnóstico máis tardío de infarto e por eso teñan consecuencias maiores. Que ocorre nas mulleres? Pois que normalmente non é tan habitual esa opresión no peito, ese dor que se estende cara ao brazo, senón que todo o contrario, o que notan elas dor de costas, dor de estómago, malestar abdominal, ese malestar de estómago, algo que me caeu mal, teño náuseas, teño vómitos, incluso dor no cuello, dor tamén na mandíbula, ese dor que realmente nos homes non é tan habitual, que máis o típico dolor centrotorácico que se estende cara a un lateral, eso é máis habitual nos homes e nas mulleres todo o contrario. Logo hai síntomas comuns, como pode ser esa sudoración, ese cansanzo, esa dificultade para respirar, pero ollo, por que é interesante distinguir isto? Nos homes o dor é o típico centro do peito, como unha opresión, como se tiveras aquí un peito con un peso que non das quitado e que te apreta, e que se pode estender cara ao brazo, sin embargo, nas mulleres é distinto. Normalmente é máis mulleres, dor de costas, estómago... Na parte alta das costas, no estómago e incluso na mandíbula. A dor é distinto. En que momento sabemos que hai que ir a urxencias, Héctor?
Pois claro, é difícil porque ata que non sabemos, ata que non facemos un electro, realmente non vemos se realmente se está sufrindo un infarto ou non. Por eso sempre que aparezcan estes síntomas, pero que sexa algo que dura no tempo, é dicir, non que che dou un momento no peito, non, senón se esos síntomas duran máis de 20, 30 minutos, van acompañados desa sudoración, desa dificultade respiratoria, non te atopas ben, tes esa dor, o mellor sempre para sair de dúbidas é ir a un centro médico que nos fagan un electro, saímos de dúbidas, e todos tranquilos, ou non, ou quedasnos ingresado. E como se trata, efectivamente, iso iba, como se trata un infarto hoxe en día? Pois o primeiro que se vai facer é facer ese electro para saber realmente, para confirmar ese infarto. O segundo que se fai é unha coronografía, é dicir, na sala de hemodinámica vais inyectar un contraste e imos ver como está ese corazón. Todas estes como están esas tuberías que nos todas contabas, esas tuberías, como están, se están tupidas, se hai algunha tupida, se hai outra que non. Temos por aí unha imaxe na que se ve perfectamente a que está tupida e a que non, e seguro que non la poden poñer rapidamente. E despois, ademais, o que vamos ver é como neste trombódromo que traigo sempre, que explica tan ben, porque cando lle damos a volta, vemos como realmente aquí vai unha das nosas arterias, que está aí medio tupida, e vemos que a sangue non corre igual que na outra, que realmente corre sin ningún problema porque non está tupida. Imos ver nesa coronografía cal delas é a que está tupida, e aí imos intervenir. Como se vai intervir? Pois vai depender un pouco. Pódese poñer un medicamento aí nesa zona para que dilate un poquinho esa arteria, ou o clásico muelle. Cantas veces a xente di, puxeron un muelle no corazón, é algo moi habitual. O muelle chamase stent, e o que é unha... Vemos aí nesa imaxe perfectamente... Aí esa era que solicitabas, cando se fai esa coronografía, como na parte na anterior vese perfectamente ese estreitamento, como realmente vemos aí ese infarto, intervense aí directamente nesa zona onde se ve ese estreitamento, e aí xa sería, despois de intervir, cando queda aberta a arteria e volve a ter outra vez ese fluxo de sangue. E que puxeron aí no medio? Pois probablemente o cardiólogo puxo aí un stent, un muelle destos que se pon aí directamente para abrir esa arteria, que o muelle queda aí posto aí perennemente, e queda aí aberta esa arteria para que poida outra vez fluir a sangue. Vemos aí ahora perfectamente como entre ese muelle, como se abre, o tapón que temos aí na arteria queda aberto, a guía retírase e queda aí infladiño e perfectamente fixado ese muelle, e outra vez está aberta xa esa arteria de novo. Por eso, circular o sangue. Claro, sí. canto antes vayamos a esa sala de hemodinámica e antes nos fagan esta proba para ver onde está o noso problema, en que arteria, en que rama exactamente está ese infarto, pódese facer esta proba sinxela para abrir de novo esa arteria e que non siga morrendo esa parte do corazón que non recibe nutrientes. E logo temos tamén medicamentos, non? Claro, os medicamentos, hai medicamentos como estes betabloqueantes que van quedar de por vida, xa dáselle de por vida, pero bueno, está aí un pouco de controversia ahora aí con isto dos betabloqueantes. Por qué? Pois mira, porque saiu precisamente un estudo que estes, porque claro, cando se sobrevive a un infarto poden quedar distintos medicamentos de por vida. Un deles son estes betabloqueantes. Que o que ocorre? Que agora fixéronse varios estudos e veron que realmente destes betabloqueantes que se dan por norma absolutamente a todas as persoas que sobreviven a un infarto, igual non teñen moito sentido. Pero que me dis? Claro, primeiro colleron a 8.000 persoas, fixeron un estudio en 8.000 persoas e veron que realmente a maior parte deles non se estaban beneficiando deste fármaco, é dicir, non lles facía mal, pero tampouco lles facía ben, tomaban un medicamento que non precisaban. Agora colleron outro grupo máis grande de 18.000 persoas e veron que os resultados son exactamente os mesmos. Así que moi probablemente, se tiveches un infarto e estás tomando betabloqueantes, é moi probable que o teu cardiólogo non os deixes nunca pola túa conta, eso sí, hai que seguir tomándoos, pero é moi probable que na próxima revisión o teu cardiólogo diga, pois imos quitalos ou non, porque non a todo o mundo, hai persoas que sí teñen que seguir tomándoos, pero moitas outras que non, así que falande sempre co médico e nunca pola nosa conta deixalos. Pois interesantísimo apunte, Héctor, unhas 7 minutos do mediodía, ferve ese WhatsApp do termómetro, a ver que consultas tendes pro noso Héctor Castiñeira. A ver, teño colesterol alto herdado, levo unha vida saudable, ata que punto teño risco de infarto? Pois se ten ese colesterol alto herdado, é dicir, hai que revisar... Só apulla ese WhatsApp, Sí, Aí, hai que revisar sempre, porque sí é certo que podes herdar, chamase hipercolesterolemia familiar. Entón, claro, non che deixan, como decimos sempre, un piso en Sanxenxo, pero che deixan o colesterol alto en herdanza. Que hai que facer? Revisar máis frecuentemente, porque por moito que ti leves unha vida saudable, igual non é suficiente e hai que tomar algún fármaco ou facer algún control máis para que non se deposite ese colesterol nas nosas arterias, non se cerren, non se tupan e non teñamos infarto. Mais dúbidas, Héctor, a ver, que nos consultan que riscos ten a medicación trombolítica, toma o meu pai, de quen asumo o coidado?
a ver, a medicación trombolítica é algo que se dá moitas veces tamén cando alguén sobrevive a un infarto. É dicir, se ese infarto tivo non sempre foi un bloquiño de grasa que quedou aí, senón que foi un trombo o que realmente nos provocou ese infarto, hai que tomar unha medicación para evitar que se sigan formando trombos. Hai que tomala tamén de por vida. Cales son os riscos que ten? Que, por exemplo, se levas un golpe, é o caso do sintrón, por exemplo, de outros anticoagulantes. Se levas un golpe, ese golpe é grande, hai que vixiar ese risco de sangrado, porque a sangre non vai callar igual que cando ti te fas un corte, está un ratiño sangrando e logo xa deixou de sangrar porque se formou aí un coaguliño. Como estamos tomando esta medicación, ese coágulo vai tardar moito máis en formarse e tes máis risco de hemorraxia. Así que vixilar esas posibles hemorraxias. Pois imos a polo derradeiro WhatsApp deste asunto. Podo recuperarme totalmente dun infarto? Que interesante. Pois vai depender do tempo que tardáramos en ver ese infarto, en actuar sobre ese infarto e o tempo que se tardase tamén e o dano que quedase no noso corazón. Dependendo de a que arteria afecte ese infarto, vai quedar máis ou menos dano no corazón e canto antes actuemos, canto antes se lle poña solución, ou incluso ás veces hai que facer un bypass, canto antes se lle poña solución, menos cantidade de músculo vai morrer e mellor nos vamos a recuperar.